Programa ofrecido por... Muchos vendedores hacen malabares con sus coches para sacar el mayor precio posible. Otros tratan de atar ventas con palabrería barata. En Talleres Marcos Landín no hay trucos ni juegos, tenemos coches. Como este Citroën C5 con volante multifunción y GPS integrado. Y lo mejor de todo, te lo financiamos. Si no tenemos el modelo que te gusta, te lo podemos conseguir. Festeiros e festeiras, como están? Seguro que teñen moitas gañas de pasalo ben e por iso hoxe o canal Rías Baixas chega ao Concello de Portas para vivir a cuarta edición da Festa da Dona. O papel protagonista é o da muller e durante esta fin de semana imos a vivir de preto unha decena de actividades que hai neste recinto da Azucareira. Comeza aquí e agora de festa en festa. Festiña que non falte, e música tampouco. E música tampouco. Que tal, Fran? Nada. Bien, bien. Que tal o día aquí en Portas? Tocando aquí en alegría e en armonía. Banda de gaitas Domingo Fontán. Digo ben, non? Sí, sí. De aquí de Portas. De aquí de Portas, sí. Todos veciños de Portas ou hai algún estranxeiro? Todos de Portas. Todos de aquí, todos non? de Portas, sí. Somos do pueblo todos. E canto levades, Francisco, nesto? Ui, levamos moitísimos anos, moitísimos. Sí. Xa desde, xa ves que este xa eran máis pequeniños cando empezaron. E hasta ahora vamos tirando así. E penso que esta non é a primeira vez, non, que estades aquí en Portas. No, É xa dicir, na Festa da Dona. Xa levamos 3 anos na Festa da Dona tocando. Todos os anos, se Dios quere. Esperemos que máis. Moito calor por aquí os rapaciños ou... Sí. Porque hoxe pega, pega bastante. Como estades levando? Moi bien. Sí. Bien. Ya estamos acostumbrados. E que estades tocando hoxe aquí? Que lle botades a xente para que se anime? Nada, repertorio tradicional, as pezas de toda a vida, muñeiras, pasodobles e rumbiñas tamén para a ver se se poña a bailar o público. Para animar o personal, non? Francisco, que lle imos a botar agora? Agora vamos a botarlle unha muiñeira. Unha muñeira chamada? San Roque. San Roque, non é? San Roque. Sí, pois, porque as gaitas son os que mandan. Aí está. A percusión é o secundario, non é? A percusión, bueno, vamos lle dando, pero os que mandan son as gaitas. Pois os jefes din San Roque, tocamos San Roque, non é? San Roque, sí, señor. Quedamos con eles, imos alá. Pois aquí estamos con Margarita Paz, que é a alcaldesa saínte e que lle vai a ceder o testigo a quen? A Elisa Abalo. A Elisa, que vai a ser a nova. A nova alcaldesa. E como foi o seu reinado, Margarita? Bueno, estupendo, encantoume. Sí. Paseino moi ben, tuven que asistir a algún acto así de maestra de ceremonias, pero bueno, todo moi ben e encantada. E que din os veciños, a ver? Nada, están encantados tamén, sí. Non hai queixa? Ninguna. Teño as cuentas saneadas e teño todo perfecto. Todo o día, non? Todo o día. E vaya festa, temos hoxe aquí montada. Pois sí, está todo moi ben organizado e todo moi ben, moi ben. Todo, bueno, pola Concelleira de Cultura, claro. Eso. Vimos onte na cea. Sí. Na cea de gala. A cena, sí, que a cea da dona, chamase así. Sí, a cena da dona, sí, sí. Bueno, pois se lle parece, Margarita, imos a compartir cos telespectadores como foi esa cena, paréceche? Pois estupendo, pareceme estupendo. Veña, pois dalle ti paso, Margarita, dalle ti paso. Vemos a cena da dona.
E quenes están un ano máis nesta festa da dona son os Alegres de Pontevedra. Que tal, Dionisio, Abogal, moi boas? Aquí estamos. E disfrutando, non? Hombre, Cos claro. veciños de Portas. Como, hombre, levamos aquí 4 anos e cada vez que ano que vimos, unha pasada. E que sean outros 4 máis, non? Exacto, esperemos que dure isto bastante máis. Que lle botan aquí a xente de Portas para que se animen a bailar? Pois de todo un pouco, o folclore gallego total. Desde muñeiras, jotas, polcas, ou mazurcas, vals, o que vai. Eles todo bailan, non é? Exacto, bailan todo. Aquí é bailable todo. E hasta que hora? Un entierro é bailable. Hasta... Non me diga eso, Sí, Dios. hombre, hai marchas que son que bailan, bueno. Non me diga que non Hasta enter... os galegos vimos bailar algo, así que xa che digo. Bueno, todo. aí non sí, pero enterro... No, bueno, eso é un dicir, sabes? É un dicir. Dionisio, que peza ímos a botar agora para seguir bailando? Pois a ver o que os compañeros tedes penjar, que vamos tocar agora? Unha polca, unha mazurca, unha polca. Unha muñeira. Que decía eu antes, ata que hora? Ata que hora ides a estar hoxe aquí en Que Portas? termino o evento, máis Hasta ou que menos termine. dúas Da mañán. Máis ou menos. Cando digo corpo hasta aquí, paramos, non é? Exacto, até que revientemos, non movemos. Os Alegres de Pontevedra, hoxe na Festa da Dona, en Portas. Recréase esta cea da Festa da Dona en séculos pasados e o que aquí non falta é a comida que hoxe temos para degustar neste recinto da azucareira. E ven comigo, Rubén, porque estas son as mulleres rurais de Carracedo e con elas imos a falar porque moi boas noites, que tal? Moi ben. Como estamos? Genial. Nunha festa así de maravilla, de non? maravilla, de maravilla. Que decía eu que sodes vos as encargadas de facer os postres desta cea, non é? Sí, sí. Sí, nos fixamos as filloas. Y nosotras hicimos la tarta y las chocolatinas. E por aquí que fixeron? Por aquí que fixeron? A ver, contame. Dime ti, que fixeches ti? As filloas. As filloas. Vin unhas con chocolate, pode ser ou non? Sí. Fixelas ti? As de chocolate ou? É que nunca vin eu as filloas feitas con chocolate, sempre comín as tradicionales, as de sempre. Pois estas son as tradicionales, as de sempre, eh? E despois invitasme a probar unha de chocolate ou? Sí. Maribel, moi boa noite, que tal? Boas noites, Como que está tal? resultando esta festa? Pois moi ben, despois de amenizar Malvela como amenizou, a xente está moi animada e esperamos que siga esta animación pois toda a noite. Que é o que vamos a degustar por aquí agora, Maribel? Pois vamos a degustar pinchos tradicionais, desde orella, lacón, empanadas de millo, chourizo e despois, como non, postres tradicionais tamén feitos por estas mulleres. Que fixo vostede para esta cea? Filloas. Filloas. Anda que non imos a comer esta noite filloas nin nada, madre mía. E vostede, señora? Filloas. Filloas tamén? As filloas blancas e negras. E todas de Carracedo, verdad? É que é moita cantidad e dan moito traballo, que as facemos artesanalmente, nós non temos nada, nin batidora, nin nada. Sí, señor. Artesanal. Que eso cantas horas máis ou menos lle levou? Unha tarde inteira, 6 horas, unha tarde inteira. Unha tarde inteira. Nunha noite tan especial en Portas non pode faltar este pedazo grupo galego que é Malvela, non é así? Malvela, sí. Que veñen de Mos. De Mos, sí, señor. E para tocar, para facer disfrutar a xente nunha festa como esta, a Festa da Dona. A Festa da Dona. Sí, señor. Para cantar e bailar. É a primeira vez que están aquí na Festa da Dona ou? No, esta xa é a segunda. Xa é a segunda. A segunda ou a terceira, pero a segunda seguro. E como vos reciben aquí en Portas? De maravilla, Sí. de maravilla. E comida e bebida, non sí, que non pode faltar. Non pode faltar a comida Se non, non é festa, non? Home, claro, para rematar ten que ser con algo así. Pois a nós, como tamén nos gusta moito a festa e a música, mestra, cando vostede queira ese pirim pim pim. Manolo, mira pra cá, María, mira pra aquí. Pim, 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 Manolo, mira pra cá, María, mira pra aquí. De Portugal me mandaron esperar un ramalliño que me dera mi saber, oh, pirim, pirim, pim, pim, que me dé tanto cariño. Pirim, pim, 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 Manolo, mira pra cá, María, mira pra aquí. E como pasamos o ano pasado? moi ben. E este ano? Este ano estámoslo pasando chapó. E non podemos pasar mellor dentro do pouco, Iba a decir, pode ser pasar mellor, non? Sí, agora entra comida e bebida.
É verdad que o estamos pasando moi ben, moi ben. Cando o viño empeza a regar o corpo, cando a música colla... Mira, me cago na leche, empezamos a sudar e a coller calor, colores hasta na cara e todo. Estaba picando chourizo. Aí está, pero sabe pouco fan? Para que tire do viño. Para que tire do para viño. Que tire do viño. Por eso fan, E sempre funciona, oye, sempre funciona. Verdad, por eso fan. Que vimos todos os anos a festa da dona. E que viva a festa da dona por máis anos, que o estamos pasando moi ben, moi ben. Dígalle xa para finalizar a xente que está na casa por que ten que vir á festa da dona. Que veña para pasalo ben, Para que esta é unha pasalo cousa ben. moi bonita. E que veñan vestidos de época, como hai que vir. Moi boa noite, señor, como estamos? Moi ben. E agora xa con que? Co postre ou... Sí. E que estamos tomando? A ver, contame. Unhas filloas e un trociño de bica. Que non sea por filloas, Non. Está o recinto cheo de filloas. Dende logo. Como está, señora? Moi boa noite. Boa noite. Estalle gustando a festa? Moitísimo. Sí. Que tal ceou? Moi ben, gracias. E agora xa co postre para rematalo. Postre para rematalo. Sí. E despois A ver, a queimada. Probe a filloa, a ver como está. Gústalle? Moito. Aí nas tamén de chocolate, Sí. Hai que animarse con ela. Animareime. Gracias. E, por suposto, a cultura tamén ten cabida na festa da dona. Esperanza López é artista deste concello. Moi boa noite. Hola, boa noite. E dende hoxe tamén neste recinto da Azucareira, que o que podemos ver? Pois unha exposición de fotografía macro, ca maioría, que vamos, é a primeira exposición que fago de fotografía, porque normalmente é pintura, pero esta vez tocou ya a foto. E que se titula, leva por nome? Donde os meus ollos se pousan. E cal é a súa temática, Esperanza? Pois a fotografía macro, as gotas de agua, as flores, pero todo, sobre todo, as telas de araña cas gotas de agua, todo fotografía macro, me encanta, é na naturaleza. Pois esperemos que sexa todo un éxito de público esta exposición. Gracias. No recinto da Azucareira, recordemos, aquí mesmo en Portas. En Portas. Esperanza, graciñas e a seguir disfrutando da festa. Gracias. Gracias a vos. Boas noites. Temos, como dicimos, moitas cousas que ver nesta cuarta edición da Festa da Dona e temos un ecofestival. E vou non a ler porque este é un mercado agroalimentario con produtos ecolóxicos e artesáns, onde hai de todo un pouco. E ímonos a chegar en primeiro lugar hasta este posto onde temos, que tal, moi bons días. Hola, bons días. O seu nome como é? Víctor Peroja. Víctor, que fai sidra galega 100%. Pois sí, sidra natural, ecolóxica e daqui, de moi cerquiña da estrada. Ajá. Da estrada e que sodes, se non me equivoco, moi pouquiños produtores, non, de sidra galega? Somos 3 produtores ahora mismo ali na estrada. Despois o que somos os cosecheiros, pois somos bastantes, somos 50 e algo cosecheiros tamén. Que sidra temos hoxe aquí para vender, Víctor? Pois temos esta, que é sidra natural, da mellor que podes atopar en sidra, nada que ver con outras sidras, moi pouquiña de acidez, e todo mazá. Hai 1,5 kg de mazás en cada botella, para que te fagas unha idea. E a xente compra? Bueno, vais animando, non hai queixa. Queda día por diante, non é? Ainda queda moito día, queda moito por facer. Temos fresas, temos leitugas... Temos pementiños de padrón, temos chícharos, tirabeques, espinacas, plantas medicinais... Un pouquiño de todo. E non dubido que todo da casa, non é? Todo, todiño. Todo de produción propia, produtos caseiros. De onde ven vostede? De Armenteira, Meis. Aquí o ladiño, non? O ladiño. Todo queda na comarca do Salnés. Todo queda na casa. Moi ben. Pois imos a visitar ora a túa compañeira, que ela tamén está vendendo. Que tal? Moi bons días. Buenos días. E como se chama vostede? Gema. Gema, que vendes de Portonovo. De Portonovo, con produtos orgánicos tamén vexo. Sí, tenemos una tienda, es estilo un mini mercado. Y tenemos un poquillo de todo, entonces intentamos tener mucho producto gallego, que es lo que nos gusta más, pero bueno, en lo que pues no llega pues, a producirse en Galicia, pues lo traemos de fuera, de España principalmente o hasta de fuera. ¿Queréis? Pues pasaros por la tienda, estamos en Portonovo, somos fáciles de encontrar. Y nada, y encantados de daros la bienvenida. Pois moi bo día e boas ventas tamén, vale, Gemma? Gracias, muchas gracias. E nos seguimos por este mercado agroalimentario porque arrecende moi ben.
E que o que estaba desvendo agora? Que son? Ahora de artesanía. De artesanía, De ¿no? artesanía, ¿Son sí. complementos? Sí. Lo que pasa es que en este caso ella tiene solo para chicos y en casa somos solo mujeres. Solo mulleres? Solo. E para os homes gustache ou non? Sí, a mí sí. De onde vindes? De Caldas, de aquí al lado. Aquí, o latino. Sí, vinimos andando y todo. Sí? Sí. Para disfrutar da xornada, verdad? Sí. Como está o queixo, señora? Como está? Como Buenísimo. está? Sí? Tanto queixo como o pan. Como ibache dicir, a mí te mellor pinta o pan que o queixo. Ai, pois está o pan tamén, se non lle Sí. mete o queixo, non fai nada, Non fai nada, non fai gracia, non fai gracia. Por eso mismo. De onde é o queixo? De onde é o queixo? Sabe ou non? É da Zúa. Da Zúa, a ver, consultamos a él. Consultamos. E o pan non Caldas, en onde van facer un pan tan rico, máis que en Caldas. Ai, vostede tira para casa, Hombre, pa onde vou tirar? Tira para casa, polo que se Pa ve. panaderías Caldas, pa bo produto Pa Caldas. bo produto Caldas, non é? Pan, roscón de todo. Que lle aproveite, Empanadas, vale? gracias. Que lle aproveite. Que o que vende, señor, hoxe aquí vostede? Pois vendemos pan de pasos, pan de centeno, licores, queixo de Arzúa, un pouco de todo, chourizos. Todo para que a xente vaya contenta para casa, non é? Sí, señor. Temos que vir tamén a relaxarnos, non é? Como ten que ser. Aquí nunha palca, Unha palca, tomando unhas botellitas de sidra. e co sombreiro por si se sale o sol, non é? Pois salimos a dar unha volquiña por aquí e tapa la cachola. Efectivamente. Probuxe algo deste xa anduvan festival probando- ecolóxico? Anduvan probando por aí algo así, está moi ben. Está moi ben, Eu non? é o primeiro ano que veño. De onde ven vostede? Da Estrada. Aí ven da Estrada. Vou a tomar un descansiño con este home da Estrada. Ímonos a publicidade, pero que ninguén se mova porque queda moito programa por diante aquí na Festa da Dona, en Portas. Colaboran Nova Travel, a túa axencia de viaxes en Caldas de Reis. Cumprimos 10 anos percorrendo o mundo contigo e queremos celebralo. Séguenos nas nosas redes sociais. Mobles Piñeiro, creamos fogar, vestimos vivendas e diriximos proxectos. Adega Viña Almirante, Albariño Pionero, con denominación de orixe Rías Baixas. Gasocentro Caldas, distribución de gasóleo de todo tipo a domicilio para empresas e particulares. Servizo rápido, atención personalizada e garantía de calidade. Terras del Antaño, adega familiar que elabora os seus viños con uva albariñá das Rías Baixas. Taberna típica o lagar, as mellores tapas e boviño, cociña tradicional, cochinillo, croca e lamprea entempada. Atento ao noso calendario de concertos. Panadería Romai, especialidade en roscóns, pan de manteiga e millo, tamén empanadas. Mobles Mendoza, liquidación por cambio de exposición con descontos de ata o 50%. Visítanos en Caldas de Reis. Tesalumi, lavado vaporizado interior de todo tipo de cisternas e contedores. Grupo Autocares Benito Avalo, frota de diferentes capacidades e vehículos adaptados para minusválidos, seguridade e comodidade na súa viaxe. Transportes Estevez, transportes líquidos en cisterna, especialmente mercadoría perigosa. Tamén transportes frigoríficos. O Concello de Portas desexalles unhas boas festas. Por suposto que nesta festa non podía faltar a concentración de clásicos. Pachi, que tal? Moi boas. Hola, boas tardes. E temos aquí dúas reliquias, non é? Pois sí, temos aquí dúas reliquias, unha do ano 48 e outra do ano 72, que en realidad son dúas reliquias. Ademais, Pachi, que foi o encargado de traer a dona hasta a Azucareira, non é? Sí, pois xa é o terceiro ano que traigo a dona hasta a Azucareira, desde que se empezou isto da dona, e cando eu traigo a dona. Aparte deso, son o organizador da terceira concentración de coches clásicos daqui de Portas. E dicíasme fora de micrófono que este coche cantos aniños ten? Este coche ten 71 anos. 71. Sí, este é un coche que foi de presidentes de goberno en Bélgica e despois tuvo un alto ejecutivo, o cual eu, a través de unha persona que estaba en Bélgica, eu me fixen con el. Sí, señor. Estas son series limitadas e son coches que usaban, xa digo, presidentes e altos ejecutivos,
porque son 7 plazas para ir chofer, mayordomo, o matrimonio e os nenos no medio que levaba transportins. Manolo, e por aquí que o que temos? Bueno, aquí un escarabajo. Un escarabajo, sí, de ano... Do 72. Do 72. E teu? Sí. E ti onde ves, Manolo? De Meaño. De Meaño. E tamén eres organizador de outro tipo de eventos? Dos escarabellos do Salnés. Dos escarabellos, ajá. Solo facemos unha concentración todos os anos, solo de escarabellos. Quedan moitos na comarca? Con coches como este? No, ahora vai habendo máis, xa hai 5 ou 6, está vendo máis, Sí. A ver se sigue a canteira. Manolo, vai por aí porque quero eu ver este pedazo coche por dentro. Ven por aquí, Rubén, porque isto sí que é unha reliquia, como nos dicía el, que ten xa moitos anos, e aquí, quen viaxaba, Manolo? Isto normalmente en Brasil, por aí, chaman o coche do pueblo. Ajá. Coche do pueblo porque era o taxi do pueblo que había. Sí. Incluso lle quitaban este asiento de adiante, puñen así como un taburete, e ala, para andar máis rápido a cargar a xente, non andar, porque como é de 2 portas, sí, a cargar máis pronto a xente, veña, viaxe do pueblo, era o taxi. Sí, bueno, en Brasil chamanlle Fusca, e cada sitio ten o seu idioma. E como chegou aquí? Pois aquí eu compriño un que era médico, e nada, se fixo dele, comprino. Eu xa tiña antes outro que era do 66, que era cerrado, entonces ahora me metín ao descapotable porque, o sea, é un pouco máis chulo. Cómodo é, Sí. Manolo? Sí, é cómodo. É tira, anda moitos kilómetros. Vai a Portugal, vai a Ribadeo, vai a todos lados. Pois que siga vostede con estas concentracións, e hoxe aquí en Portas, pois que mellor maneira de pasalo que nunha concentración como esta. Nós agora témola para o 15 e 16 de junio, ali no Salnés, probando o marisquiño que hai ali e todo. Bueno, dun principio xa 75 coches que se van ali. Moi boa tarde, Susana, que tal? Hola, E buenas xa tardes. rematando a faena, verdad? Sí, sí, estamos aquí. Joy, ¿cómo te llamas? Ivo. Se llama Ivo. E quedou estupendamente, polo que vemos. Sí, a ver, vamos a enseñárselo a él, venga. ¿Te gusta? Gústalle, mucho. gústalle. Entonces choca. Aí Ala, estamos, muchísimas sí que lle gracias. gusta. E Susana, a ti tamén, pois facendo esta animación para os nenos, non? Pintándos un Sí, siempre pouquiño. estoy aquí, por aquí, en las fiestas. Es lo que me gusta hacer. E que é o que máis piden eles para que os pintes? Uy, ahora un poco de zorro, Spiderman, los niños. Las niñas no cambio de frase, Ajá. de princesa, Sí, sí, sí. mini. E que utilizas, Susana, para todo isto? Bueno, yo utilizo pinturas propiamente para los niños, ¿no? Ajá. Antialérgicas. Ajá. Son pinturas que ya trabajo muchos años con ellas y, bueno, para los niños los mejores. Hasta que hora vas a estar hoxe? Hasta creo que las 8 o 8:30. Moi ben. Más o menos. Pois boa tarde e a seguir pintando moito, vale, Vale, Susana? muchísimas gracias. Chao. Pois aquí estamos con todo este elenco de autoridades desta Festa da Dona, a cuarta edición. Alcalde, que tal? Moi bo día. Hola, buenos días. Bueno, preséntame a que tens ti agora aquí. Vexo que a primeira alcaldesa, non é? Pois mira, temos a Concha, que é foi a primeira alcaldesa de honra, e a Margarita, que Margarita é a terceira. Este ano temos a Elisa, que é a alcaldesa de honra do ano 19. Como vai transcurrindo a festa, alcalde? Pois a festa sempre ben. A festa é festa, non é? A festa é festa. É para pasalo ben. É para iso, non é para outra cousa. É feita pos veciños. Está claro. Os veciños e as mulleres, sobre todo, son as que... Hoxe é un día de honrar as mulleres. Estas personas, estas alcaldesas, representan as mulleres do noso povo. Representan as mulleres traballadoras, as mulleres que sempre estiveron aí cando máis as familias o necesitaban. Elisa, ti lle colles o testigo a Margarita, non é? Sí, sí. É a alcaldesa deste ano. Exactamente, as mulleres sí, ti moita razón. E Temos que ser valentes como foi doña Concha. Sí, señor. Valentes e decididas. Sí, señor, aquí estamos.
Como afronta vostede o papel de alcaldesa este ano? Pois eu afronto dando moitas gracias á corporación, ás distintas asociacións que me deran este nombramento aquí na miña terra, que me honra, e que estou moi agradecida, moi contenta. E Concha, a primeira alcaldesa, moi boas. Neta da primeira alcaldesa. Aí estamos. Pois encantadísima de que sea o cuarto ano que se recorda e que sea unha festa que siga por anos e ben, dando honra a todas as mulleres. As mulleres, como dicía eu, luchadoras. Moi ben, pois que teñan unha feliz xornada e agora vai a dar comezo o que sería xa a cerimonia oficial, non é así, Maribel? Sí, agora vamos ter os actos centrais, ca toma de posesión, que temos como pregoeira a Lucía Vega, da Televisión de Galicia, e tamén uns premios literarios no que este ano participou o CPI Domingo Fontán. Moi ben, pois non perdemos máis tempo, imos alá. E como non un Viva a Dona! Ten que ser unha satisfacción, supoño. Moi grande. A pesar de non estar recoñecidas as nosas capacidades como mulleres, sobre todo a de iniciativa e decisión. Foi por iso que o mundo se sorprendeu o día que fun elixida alcaldesa de Portas. Xa o gobernador de Pontevedra sabía da miña valía, así como os veciños e veciñas deste pobo. Mais fora destes lares a nova sorprendeu facendo que o meu nome ocupara as portadas dos xornais. Agora gozades de moitos máis dereitos que os que eu tiña nos tempos que me tocou vivir. Mais só agardo desexo, recén nomeada nova alcaldesa de honra, e as anteriores tamén. Moitas gracias, alcalde. Ter que a mellor maneira de honrarme a min, dona Concha, é recoñecer a valía de todas as mulleres e todos os homes por igual. Moitas gracias pola vosa atención e ata sempre. A mellor maneira de honrarme a min, dona Concha, é recoñecer a valía de todas as mulleres e todos os homes por igual. Gracias. Como está a comida, señora? Moi boa. Genial. Está lle gustando o churrasco? Pois é, máis está estupenda. É animadiña, verdad, a festa? Sí, moi animada, Con que estades aquí hoxe agora? Somos netas e bisnetas de Dona Concha. Mirade para ali, mirade para a cámara, Para probar esa pataca, como está? Como está a pataca? Bien. Está boa? Pero aquí que falta? Aquí falta a comida. Claro que falta la comida. Falta a comida, que pedimos para comer hoxe? Pois pedíamos callos e algo de polvo. Polvo e churrasquiño non? Bueno, de remate, de postre. De remate. Estou aquí para que sepan os telespectadores con... O Club 600 de Arcade. Arcade vindes? Sí. Que vindes pola ruta dos clásicos, non que houve? Nós vimos solo con 600. Non é un club solo de 600.
O sea, que sodes aficionados, Sí, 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 sí. A Sevilla, a Salamanca, a todos los lados. Ajá, qué interesante. Y a León. De León. Sí, y a Zamora, a todos los lados. Como estamos pasando? Como estamos pasando nesta festa da dona? A ver. De momento ben, o que pasa é que non nos traen de comer. Era o que iba a decir eu, estámoslo pasando moi ben, pero temos que enchar o Hai que comer o estómago, primeiro. efectivamente. Se non hai gana de festa. Nada, non? No. E despois bailamos, cantamos O que e de sexa, todo. o que sexa. Cantos vindes de Arcade? 15. 15 persoas. Pero que pintaza ten isto, Boísimos, están boísimos. Aínda que fai moita calor, pero apetecen, porque non merecen a pena. Temos calliños por aquí e que máis? Pois hai carne ao caldeiro, Carne ao caldeiro. cos cachelos cocidiños, Ajá. co pimentón, está todo boísimo. Pero bueno, como é un día de festa, entra todo, verdad? Entra todo, despois ao queimaremos ao longo do día, da tarde. É listo, e solucionámolo. Solucionámolo. E vestida de época, non? Tamén polo que vexo. Pois este é o traxe regional da zona de onde son eu, que son de Ourense, viñen aquí de invitada. De Ourense, ves? Sí, de Valdeorras en Moi concreto. Este é o traxe típico que temos ali na Escola de Baile de Abertal, que é de música tradicional, e é o noso chaleco, o mantelo, bueno, o casquete que os vimos de gala. E cantos vindes dende Ourense? Bueno, pois eu veño de invitada ca filla da dona, que está ali, pola zona. Aí a filla da dona é aquela. Aquela. Imos a preguntar que sinte a neta da dona nunha festa como esta, dedicada a ela. Pois primeiro moito orgullo que temos aí. Moito orgullo, por suposto. Sí, claro que sí. Pois a pasalo moi ben ca familia e que teñades unha boa xornada, vale? Gracias, gracias. E a Asociación TDH Salnés facendo tamén unha boa laboura hoxe aquí. Eso se pretende. Y siempre aquí da gusto porque colaboran con nosotros genial, ¿Sí? Muy bien. Nos invitan todos los años y esto es tremendo y se pasa un rato fabuloso. E que fai aquí TDH Salnés nunha festa como esta? Cal é o vosso obxectivo? Pues nuestro objetivo siempre, y nunca lo perdemos de vista, son nuestros críos y crías, tanto en edad escolar como ya adultos, y luchar por ello. Es que no hay otra. Somos madres, somos una asociación de madres y padres, y ¿qué estamos luchando? Para dar visibilidad al trastorno con el que nacemos y morimos. Somos diferentes, gracias a Dios, porque si no sería muy aburrida esta vida. Eu veño da comarca do Barbanza, eu veño de Ribeira, que bueno, ale vamos a abrir tamén un novo local. E bueno, eu invito desde aquí, bueno, isto é para mí maravilloso, veño con orgullo a presentando este traxe, e aparte, pues representando o TDH. Eu digo desde aquí que hai moitos pais que aínda non saben por onde tirar, por favor, que se poñan en contacto con nós, tanto con TDH Salnés, con Barbanza, que estaremos dispostos a axudalos sempre. E polos nosos nenos luchar o máis que podemos. Bueno, que estou vendo por aquí un pedazo pulpo nunha festa como esta que non podía faltar. Non podía faltar o pulpo, xa ves, que é un pulpo moi bo. E a máis ou menos, canto pode pesar? 3,5, 4 kilos. 4 quiliños. Sí, señor. E vostede vende onde? Nós somos de Vilanova de Arousa. Ajá. Sí. E a xente que? Está animada a comer o Xente, polvo? Bueno, está un pouquiño, si está o día así un pouco tal, non sei, pero o pulpo é moi rico. Pero unha tapiña sempre entra, non? Home, claro, sí. Claro que sí, unha tapiña de pulpo, eso sempre. Sí. E como preparamos para que este no seu punto? Pois hai que dar unha cocción de sobre 20 minutos, 25 minutos. 20 minutiños, ajá. Despois o pulpo quere o reposo, un reposiño moi tamén outro tanto máis ou menos. Outros 20? Outro tanto, sí. E despois preparalo, cortalo, preparalo, sal, pemento, aceite e listo. Adiante entón, imos alá. Isto que xa estaría para tomar ou? Isto xa estaría listo para tomar. Sí. Sí. E podo ser eu o que... Home, claro, por suposto. A ver. Sí, señor. No seu puntiño, como a mí me gusta picantiño tamén. Claro, como ten que ser. Norabó, Antón. Nada. E imos a dar tamén a Rubén, Claro que sí, Rubén. Graciñas. Moitas gracias. Vexo este co abanico, pero por qué? Porque vai moito frío, moito calor ou... Calor. Moita calor, non? E que comemos para pasar Por ahora nada. Todavía nada? Nada. Ai, pensei que xa comerades. No, E a que estamos esperando, señor? Aquí nos traen o marisco. O marisco. Pero creo que de hoxe aquí non... Entonces marchamos, lojo. Creo que máis ben é carno caldeiro, churrasquiño...
Xusto o menú podía que está. Estamos un poquinho ao interior, eso máis tirando o litoral. Vais á playa, non? Vais á playa. Está ben, está ben. Que tal lo están pasando? Bueno, un poquillo de calor, pero bueno, ben. Pero vais levando, non? Que remedio nos queda? Non podemos facer nada. Aí estamos. A min estánme dicindo por aquí que están interesados en que ti fales, por qué? Bueno, porque digamos que facemos para o domingo que ven unha concentración de clásicos en na zona do Barbanza. Na zona do Barbanza. En que zona concretamente? En Boiro. En Boiro. En Boiro. Será un recorrido por la zona do todo Barbanza, Boiro, Rianxo e Puebla. E nada, estamos aquí un poquinho pues, colaborando con toda esta xente e no que nos gusta, non? Tamén. E tamén disfrutando da nosa gastronomía, non? Efectivamente, tamén, efectivamente. Como está a carne ao caldeiro, como está? Todavía non a probei, pero ten unha pinta espectacular, vamos. Estamos aquí os pesados da tele molestando. Molestando nada, para nada. Pois deixamos entón que coma a gusto. Vamos a probar. Vale, moi amable, gracias. Esperámosvos para o domingo que ven en Boiro. E digo eu, que o que está mellor, o viño, a carne, os callos... Está todo ben, a carne non nos chegou. Ainda non chegou? Non, pero os callos moi buenos. Estaban vos? E o viño tamén moi bo. Probámonos entón, que non? sí, claro que sí. Estáme dicindo que aparte de bo comedor, eres bo rapaz. Eso din. Sí? E aquí na importas que hai que comer e ser boa persoa tamén. Efectivamente, xa ven de serie. E máis se temos al lado as donas, non é? Efectivamente. Hai que portarse ben. Mais é miña abuela, co cual... Ah, é tua abuela. Ahora que non nos está escoitando, a ver, que podemos dicir bo dela? Sería difícil decir algo malo. Algo malo, non? Sí. Un da por riba nunha festa dedicadas a elas. Efectivamente, é a nosa tataraboa. Sí, señor, sí, señor. E da comida que podemos decir? Todo bo, non? Ben, moi ben. Xa está, sí? Sí, sempre nacen. E todo riquísimo, por suposto. Que non pode faltar unha boa comida. Dende logo. E regadiño cun boviño, e a pasar unha boa tarde, non é? Xusto, un poquinho de calor, pero ben. Festeiros e festeiras, aquí remata o noso programa de hoxe dende o Concello de Portas nesta cuarta edición da Festa da Dona. E vostedes xa saben que se queren que vayamos a gravar a súa festa, só teñen que chamar o número de teléfono 986 710 741 ou se o prefiren envían un correo electrónico ao enderezo de festanfesta@canalriasbaixas.com. Vémonos na seguinte. Ata logo. Programa ofrecido por... Hombre, non era sin tempo. Pasade. Ya verán que artista do de Rías Baixas. Pillástesme de sorpresa facendo uns selfies para os meus follower. E mirados de Rías Baixas, que cociña me puxeron. Ábrete, mi amor. E mirade que baño me puxeron. Ai, Rías Baixas cambiou a vida e o grifo por unha mangueira. Trae para cá. Esta, mi amor. Esta non, a outra. Arría. En Talleres Driver nos sentimos grandes con un trabajo bien hecho. Y además, diagnosis, montaje y equilibrado de ruedas, pre-ITV y mecánica en general. Talleres Driver, en Vilagarcía y Cambados. Pero de verdade pensas que esas son as ferramentas para a túa bicicleta? Non, por aí non. Hey! Corre, machiño, corre. Ela sí que sabe onde ten que ir. A túa bicicleta sabe onde a van tratar ben. Deporte Rodas, en Vilagarcía de Arousa. A que tocas, si non sabes?